empezamos en realidad editando la revista de bodas Bec para la provincia de Coruña. Y un poco como consecuencia de la revista Bec nacieron las ferias Expo Bec, que la primera edición se hizo en Coruña y 3 años más tarde arrancamos aquí en Santiago. Y este año por primera vez hacemos la primera edición de Expo Bec en Lugo. Bueno, aquí en cualquiera de las ediciones de Expo Bec, los visitantes pueden encontrar absolutamente todos los servicios relacionados con las bodas. Bueno, en realidad no necesariamente con las bodas, con cualquier tipo de eventos. Sí es verdad que está apuntado más que nada a bodas, pero bueno, un fotógrafo vale para un bautizo, una comunión, una boda, un aniversario, una despedida, bueno, y con otros sectores pasa lo mismo. La idea de Expo Bec es ahorrarle a las parejas tiempo, o sea, porque realmente organizar un evento demanda mucho tiempo por parte de los dos. Entonces, bueno, la idea es facilitarles a todas las parejas la organización, la decisión. Entonces intentamos que en un fin de semana puedan resolver la mayor cantidad de cosas posibles. Es por eso que intentamos meter muchos sectores, varias empresas de un mismo sector, para que puedan incluso aquí mismo comparar y tanto tarifas como productos, precios y todo lo que necesiten. Ceremonia distinta, pero ao mesmo tempo non demasiado excéntrica, non? O que buscamos sobre todo é elegancia. Nos, aparte das coleccións que temos de moitos fabricantes, temos colección propia porque confeccionamos a medida. Entonces, aparte da confección que ofrecemos a medida, pois temos todos os anos unha colección que tratamos sempre de ir un pasiño por diante do que se suele levar. Son tendencias pouco atrevidas, pero moderadas. Nós basicamente o que tratamos é de respetar o gusto do cliente. Dentro das nosas posibilidades tratamos de asesorar conforme as tendencias. En base a eso, pois tratamos de dar unha pincelada de actualidade e sobre todo de modernidade. Son pezas de grés, feitas en alta temperatura, cocidas en alta temperatura, de aí o material é moi tosco, pero ten un aspecto moi delicado. E logo todas as pezas están pintadas e debuxadas a man, unha a unha, pola mesma persoa, por Alfonso Otero Regal. Pezas únicas, non vas a encontrar dúas iguais. Esta xarriña, por exemplo, podes encontrar xa en miles de formas, e todas poden ser personalizadas, que o que fan tamén que o detalle que entregas é unha peza como de arte, en miniatura. En miniatura é un precio bastante razoable para o que a peza de arte en sí. Dende logo é moi especial. É moi especial. Eu síntome diferente se recibo isto nunha boda. Por exemplo, unha tendencia que hai agora é non agasallar os invitados e si aos teus pais, aos padriños, aos avós. Entón, podes xogar con pezas de máis envergadura, ¿no? Por exemplo, os árboles da familia, que son pezas moi especiais. Sí es verdad que las parejas quizás el sábado vienen solas y después el domingo vienen con la mamá o con la suegra, porque bueno, necesitan ir concretando. Entonces, como muchos expositores tienen promociones y descuentos que son exclusivas de feria, ¿esto qué quiere decir? Que si reservan, por ejemplo, en el caso de un fotógrafo, si reservan la fecha de la boda aquí en la feria, tienen descuentos importantes. Descuentos importantes me refiero quizás a un 20%, que a ver, que realmente un 20% es un descuento que es digno de aprovechar. Entonces, si más o menos ese fotógrafo le encaja dentro del gusto de la pareja, pues lo que hacen es al día siguiente o por la tarde
pues vienen los dos o vienen con la mamá o con la suegra o con quien sea y ya concretan. Entonces, bueno, realmente bueno, son pequeñas ayudas, estos de los descuentos y promociones que las parejas lo agradecen. Nós temos varias tiendas, pero bueno, temos en concreto 2 tiendas de ceremonia, unha con vestidos de madriña, invitada, damas de honor, todo eso, e despois temos outra de caballero que na segunda planta é onde temos todo enfocado a novio e padriño, e resto de invitados. Estamos en Noia e temos unha ventaxa moi grande, que abrimos todos os domingos pola mañán. É un pueblo que funciona polo tema do mercado todos os domingos pola mañán. Estes 2 puntos de venta en concreto pois son moi grandes. A tienda de fiesta é un local de 400 metros, despois non atendemos con cita, entonces ti te podes encontrar un domingo ás 11 da mañán tranquilamente e chega un cliente que vende Ferrol ou directamente vendes de Vigo. Entonces a ventaxa de non atender e ter un local con moito estocaje é que a xente que entra sí ou sí compra. Entonces é a nosa gran baza esa. Realmente nós, despois de varios anos de experiencia en distintos eventos, para as bodas consideramos que o servicio de cuidadores é o que máis se adapta, non? Un servicio que se prolonga máis no tempo que, por exemplo, unha comunión, que poden ser 2 horas de animación, pois nunha boda ao final necesitamos máis horiñas, non? Para os pequenos. E consiste un pouco en ter os nenos entretenidos, que o pasen ben e sobre todo tamén que os adultos podan disfrutar desa celebración sin estar tan pendiente dos seus cativos e ter que estar preocupados de entretelos e de cuidalos e de vixialos tamén. Entón non é tan sencillo diseñar unha actividade, non? Ou como un taller ou unha gincana e demais. Entón tiramos máis hacia actividades pois de tipo pois de pintar, de diseñar pois postales para os novios, algo que abarque unhas máis edades, máis espacios incluso, porque non sempre podemos traballar en exterior, moitas veces ten que ser en interior ou moitas veces as bodas suelen ser tamén pola tarde-noite, entonces pois ao final pensar en os nenos de 4 ou 5 anos a 1 a 2 da mañá, pois tes que diseñar outro tipo de actividades completamente distintos que dunha comunión ás 7 da tarde, non? Cuidamos moito eso, que o noso personal seña profesional, todos pois teñen unha formación, ben sea monitor de tempo libre, de educación infantil, animación sociocultural, pero sempre con unha formación ou con unha experiencia, non? Hombre, sempre eu entendo que eso dá certa tranquilidade, desde logo. Sí, a ver, enseñamos ramos, traballos de, por exemplo, de eventos, así non enseñamos porque temos xa nos libros e no AIPA, e pois enseñamos pois ramos de novia, como vedes, preservados e de flor natural, e despois tamén tocados únicos, se pode decir, porque facémolo sobre o vestido da novia, o vestido da invitada, da madriña, e son totalmente artesanales, con materiales de primeira calidad, xa che digo, únicos. Pois mira, as flores preservadas son flores naturales, así como con preservadas é unha flor natural que se lle bota un produto que veñen xa elas tratadas, porque van tratadas xa na planta, con un tratamento, despois de cortala na planta volven a botar outro tratamento, e esa flor é unha flor que dura, pero dura moitísimos anos. Por esas novias horas se están metendo moito ramos de rosas preservadas, de hortensia, de peonías, porque claro, é un ramo que despois lle queda de recuerdo, como de outra maneira non pode ser, porque se pode secar, pero nunca queda tan bonito, pois as preservadas teñen o color perfecto.